Médicos de baixa que non se substitúen, xubilacións que non se cobren e longas listaxes de agarda para as consultas de atención primaria. Esta é a situación que levan meses padecendo os veciños do Grove. Ahora teño que vir calquer día con tempo a mirar a ver que me toca, se non me mandan para o cementerio antes de que me curen. Gustaríame que puxeran un médico no sitio del. Para cando chegas aquí, que che faga falta, pois ter atención de médico, non? É que un día daríame cita para un, outro día para outro, outro día non me daría para ningún. Entón non vexo xusto que eu, pagando a Seguridade Social, sendo traballador como outro calquera, que non teña médico de cabecera, outro sí. A doutora que estaba no sitio do meu médico non me quixo atender. Eu viñen por urgencias. Hoxe, máis de 200 persoas concentráronse para reclamar solucións equipados con cartaces coas súas exixencias. Detrás dun deles tamén estaban os representantes de todas as formacións do Pleno, que apoiaron de xeito unánime a convocatoria. E para facer un chamado á Consellería de Sanidade que realmente a sanidade pública é un servicio, un ben, un dereito que todos temos e que a día de hoxe está sendo claramente perxudicado, sobre todo aquí no Grove, e que tomen medidas xa, porque aínda por riba a resposta que nos dan é que nos próximos 2-3 meses tampouco vai haber unha solución. Queremos tamén felicitar e agradecer e dar o noso apoio ao persoal que está no centro de saúde, que non unhas condicións laborais que non son as mellores, están sacando o seu traballo e atención adiante. As reclamacións foron máis aló da atención sanitaria. Coa concentración, os grovenses manteñen a loita pola construción dun novo centro de saúde, unha reclamación histórica. Para que se dote de orzamento para un novo centro de saúde no Grove, que é necesario, xa que temos un centro en situación penosa, non cumple a accesibilidade, non cumple os requisitos mínimos para unha atención primaria correcta. Houbo unanimidade entre os partidos da corporación na convocatoria da concentración, aínda que dende o Partido Popular apuntaron que o problema de falta de facultativos non depende da Xunta. Este problema non só compete á Xunta e ao Sergas, sino que é un problema que tamén vai máis alá, que compete a Comisión Docente no Ministerio de Saúde, que é onde se distribuyen as plazas MIR. A intención da Corporación Meca é que as concentracións sexan semanais ata que a Xunta dea resposta ás súas reclamacións. O vindeiro xoves ás 12 da mañá, os veciños volverán a estar citados ás portas do Centro de Saúde de Monte da Vila.